Gracias, presidenta. O pasado ano perdíamos a oportunidade de aprobar unha lei que realmente pulase polos dereitos reais das persoas gays, lesbianas, bisexuais, transexuais e intersexuais. A que despois de ese traballo realizado xunto ao resto de grupos da oposición na ponencia decidiu absterse porque sabíamos das consecuencias de aprobar unha lei sen rexime sancionador, sen avaliación real da súa aplicación e que mesmo evitaba as definicións das diferentes opcións de xénero e de orientación sexual. Un texto legal repleto de verbas que indican carácter relativo, como a Xunta instará a, incidiráse en, revisaráse, favorecerase, escasos dereitos reais. Quedou patente, pois, que na realidade non pretendían implantar as señorías do Partido Popular verdadeiras medidas de discriminación positiva, algo que se corroborou efectivamente cando, ante a aprobación da Lei Catalana contra a Discriminación, votaron en contra porque, nese caso, esta contiña un rexime sancionador e o argumentario era que se sobrepasaban as medidas de discriminación positiva. É dicir, sí, pero non. Estética sí, pero ética non. Imagínense vostedes, señoría, que vostedes permitisen que non se castigasen os casos de xenofobia ou a discriminación por razón de xénero, aínda que desgraciadamente na práctica moitas veces está a acontecer así. Evidentemente, iso non significa que non teñamos que solicitar pois que se cumpra co aprobado, e nese senso imos apoiar esta proposición non de lei do PSDG. Parece nos ha caído exixirlle ao Partido Popular que cumpra de vez en cando coa legalidade. Pola mañán extrañábanse cando solicitábamos que se lle fixera a Povisa cumplir coa mesma lei que aplican para os ergas. Non apoiar co voto un texto legal non inhabilita a ningún grupo para solicitar que se cumpla coa legalidade. E dicía que nos parecía caído exixir que se cumpla coa legalidade, porque a lei non se está a desenrolar, está sin desenrolar, non hai ninguna regulación, e xusto hoxe o Ministerio proporcionou ou deu datos que facilitaban sobre as forzas e corpos de seguridade do Estado, datos de 2014 relativos aos dereitos de odio que registrados en España, que incidían que o total sobre o total, o 40% destes delitos de odio estaban relacionados co orientación sexual ou orientación tamén de xénero. E iso cando sabemos que, desgraciadamente, a meirande parte destes delitos non son denunciados, non chegan a ser calificados así, os casos de discriminación non se denuncian, pois acoso tampouco, pois pola situación de desamparo que viven as vítimas. Porque cada vez que, ademais, estes datos son tamén corroborados por estudos, algúns estudos que saliron este pasado 2014 da universidade, e tamén, no caso do ámbito laboral, datos que temos xa desde bastantes anos da Organización Internacional do Traballo, que indican que a meirande parte das persoas homosexuais, transexuais e bisexuais sufren nos seus postos de traballo discriminación. Cada vez que traemos aquí iniciativas concretas que solicitan garantir dereitos reais, como fixemos en varias ocasións, por exemplo, relativos aos dereitos sanitarios, ao bordo de todo os colectivos transexuais e intersexuais, son rexeitados polo Grupo Popular. E porque a día de hoxe nin sequera as medidas máis sinxelas, como dixo a proponente, se puseron en marcha. Porque perentorio xa que a igualdade sexa real e non meramente un papel onde se comente a discriminación, e mentres que as agresións e a propia discriminación seguen acontecendo na rúa. Polo tanto, atendendo a estas razóns, imos apoiar a proposición non de lei. E xa para rematar, aínda que non ten que ver con esta iniciativa, tamén quixera facer unha lembranza a eses 400 seres humanos dos que hoxe gran parte deles morreron afogados no Mediterráneo pola xura deste sistema, eses nadies que non motivan nunca ningún loito nacional.